hoxe o noso querido amigo Octavio decidiu traer aquí o termómetro, pasa querido. Paso por aquí. Decidiu traer o termómetro, señoras e señores, unha tarántula. Tarántula, sí, esa araña enorme que están vendo xa vostedes aí. Unha tarántula gramostola. Ajá. Eso que o a segundo apelido. Que quere decir isto, unha tarántula gramostola, quere decir que é unha tarántula que... Ay, bueno, vamos a coller así a modiño, así, vamos a coller. Ay, Dios que mío. veña para aquí. Ay, Dios mío, Octavio. Pero é tú, é dicir, ti tela na casa? No, esta é dun amigo que é biólogo. Ay, Dios mío. E que noxe, pois, Octavio. como podedes ver, é unha tarántula europea. Perdón, hai en España sí que hai tarántulas europeas, pero esta é de Costa Rica, nin máis nin menos. Anda, como a Jennifer López, igualiña, Ti sabes cantas cousas podemos aprender das tarántulas? Que me dis? Non vos podedes imaginar a cantidad de cousas. Pois mira, teñen aquí a barriguiña esta, que a vedes aquí, e o abdomen, non teñen dentes. Eles comen, por exemplo, un grilo, comen, por exemplo, calquer animaliño pequeno que lles poida vir. Entonces, o que fai é como desgastalo. Entonces, como a pedra filosera destas que está desgastando, e a partir de aí fan o alimento, quedan aí. Despois, teñen os dentiños que teñen aí, que teñen uns dentiños que se a ti a molestas moito, pode ser que che trabe. E se che traba, pode che dar un pouquiño de veleno, pero non é un veleno que te vai a matar. Así que tranquilos, señores e señoras, porque non vai matar a ninguén. Pero unha cousiña, Octavio, unha tarántula pode che aparecer na casa así tal cual, é dicir, en Galicia témolas ou non? É dicir, é un animal exótico? Non, non? Suelen estar pola zona da Almería, pola zona do sur, necesitan sitios áridos, necesitan sitios para agocharse, para facer os niños, curiosidades... E que tamaño pode chegar a cadar unha tarántula, Octavio? Mira, pode chegar a cadar como 20 centímetros, 15 centímetros. 20 centímetros? Esta é unha tarántula grande. No, sí, chegalle ben, a gramostola, chegalle... A gramostola está algo tola, pero non lle temos que ter medo, porque realmente é un animal que realmente caza moitísimos bichos e que pode ter... Claro, que función ten no ecosistema? Bueno, no ecosistema ten unha función primeiro, de formar parte dese ecosistema, de coller outros animales máis pequenos, de comelos, de facer telarañas. Unha cousa que vou dicir, sabes cantos ovos pode poñer nunha posta? Non. Nin te imaginas. Non sei. 3.000. 3.000. E tecen tamén teas de araña? Tecen teas de araña, pero a diferencia das outras non é para cazar. É para subir e ir para outros sitios, porque eles non cazan a traverso da tela de araña. Aí é onde teñen os fillos. Por iso moitas veces, ao mellor, podemos ver unha tela de araña que teñen un montón de pequeniñas, pero son realmente os fillos Por certo, estamos vendo, perdón, Octavio, esa imaxe que se fixou viral desa tea de araña inxente, non? Que atoparon por aí, que era como unha manta case, non? Efectivamente. Efectivamente. E por que son tan... proliferan moito? Proliferan moito porque son moi delicadas. Son moi delicadas porque aquí onde vemos o abdomen, onde está o peliño, se queres tocarlle... Non, Octavio, así, a distancia, así, coñecéndonos pouco e pouco. Hai algunha persona no público que queira tocarlle, aquí estamos. Temos que ter moito cuidado porque se ahora nos caera no chan, podería morrer ipso facto. En serio? Pero de aquí a aquí. Podería morrer porque o abdomen é absolutamente moi delicado. E despois teñen un exoesquelete. Que quere dicir? Que o esqueleto non está por dentro como a nós, senón que o que está desvendo é o exoesquelete e é o que está por fora. E, por tanto, unha pata, se rompe ou se fai calquera cousa, queda aí. Queda aí, xa perde, non? Como se reproducen? Eu te podo contar moitas cousas. Pois sí, pero que nos está agardando Ángela? Bueno, xa coñecemos abondo, xa unha primeira aproximación, para ir coñecéndonos. Pero non te outro día volvemos. Non, a mes está movendo aí as patiñas, deixámola aí no terrario. É que nos está agardando Ángela, grazas sempre Octavio,